A Escola de Música de Chantada realiza estes días o peche de curso con pequenos concertos nas instalacións do propio centro. Os rapaces amosan o aprendido durante todo o ano cos diversos instrumentos e interpretan temas de moi distintos estilos en grupos ou como solistas. Os pais e amigos asisten encantados a estas xornadas nas que se pode adiviñar o talento de moitos rapaces e o aprendido na escola. Quedan cun anaco do que poidemos escoitar onte pola tarde. Sol, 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 así moito mellor. Do, re, mi, fa, sol. Re, mi, a, mi, do.